Boas tardes, como creo que estamos todos, porque Charo non ven e Tono tampouco, non? Non, Tono non pode vir. Pois, entonces, imos a iniciar este pleno ordinario do mes de xuño, é o primeiro pleno ordinario que celebramos tras o levantamento do estado de alarma, deixáronse, pois, de celebrar os plenos de marzo, abril e maio. Durante este tempo fixemos dúas xuntas de portavoces e un pleno extraordinario fai pouquiños días. Actúa como secretario accidental o señor Mallo por vacacións da titular e, bueno, ao señor interventor non asiste, posto que non hai ningún asunto económico na orde do día. Iniciamos, pois, o pleno pola parte dispositiva e temos como primeiro punto, pois, a aprobación das actas das sesións ordinarias de 30 de xaneiro, 27 de febreiro e extraordinaria de 9 de marzo. Imos a votar unha por unha, se nos parece, vale? Sobre a acta do 30 de xaneiro, algo que comentar? Unha errata na páxina 13 é unha errata simplemente. Está mal o número de concelleiros, BNG 3 e C por G 2. Vale, corrixímola. Simplemente eso. Votamos entonces a aprobación da acta do 30 de xaneiro. Votos a favor? Moi ben, pois queda aprobada por unanimidade. Eu hai unha na que non estuve, pero non sei cal é. Poñerá o na acta, me imagino. Son non sei cuántas. Creo que foi na de febreiro. Si, hubo unha que non estuvo... Sí, pero sí que pon, sí que pon, sí. Creo que a de febreiro que sí que pon, porque estou acordado que sí que sí que está. Esta de 30 de xaneiro estábamos todos, vale? Acta do 27 de febreiro, non asistiu a señora González. Algún comentario sobre a acta? Entonces pasamos a votar a acta. Votos a favor da acta, da aprobación? Moi ben, pois unanimidade e que abstención da señora González por ausencia. Sí. Moi ben, pois entonces pasamos á acta do pleno extraordinario do 9 de marzo. Tampouco estuvo a señora González nin a señora Simal. O primeiro das primeiras mensajes. Algún comentario sobre a acta? Pasamos a votar a acta. Votos a favor? Vale, pois igual, ca abstencións da señora González e a señora Simal por ausencia. Moi ben. Como punto segundo, temos a ratificación da inclusión na orden do día da proposta do Grupo Municipal Socialista en relación á transferencia aos concellos por parte da Xunta de Galicia dun fondo extraordinario para a contención do COVID-19. Temos que proceder a ratificar a inclusión deste punto na orden do día, posto que non ven dictaminado en comisión, porque non houve tempo de convocar a comisión. Entonces, a aprobación da inclusión é por maioría simple, vale? E, ademais, hai unha cuestión formal que a acta que a moción ven sin firmar. De formación. Vale, entonces... Andina por correo electrónico, me parece. Sí, pero bueno, despois de firmar. Tamén. Esta e a outra. Entonces, unha vez firmada, pasamos a votar a súa inclusión na orden do día. Votos a favor da inclusión? Moi ben. Abstencións? Moi ben. Pois queda aprobada a inclusión da moción na orden do día por maioría, cos votos a favor do PSDG, BNG e Compromiso por Galicia, vale? Se quere proceder á lectura da moción, señora González? Si, nos das unha copia. Non trouxe unha copia. Pensei que me pedías a copia da outra. Non, Eu non fui a casa. Teño eu aquí, pero espera que a busco. Pero acabo de firmar. Este. Sí. Que tamén has que firmar. Firmo nada últimamente. Despois dame aquí a copia firmada, vale? Vale.
Leo. Sí, sí. O Grupo Municipal do PSDG-PSOE de Muros, ao abeiro do disposto na legislación vixente, presenta para o seu debate e a votación no Pleno Municipal a seguinte moción en relación á transferencia aos concellos por parte da Xunta de Galicia dun fondo extraordinario para a contención do COVID-19 e a reconstrucción social de Galicia. Desde o 14 de marzo se declara o estado de alarma no conxunto de España como medida de loita contra a expansión da pandemia orixinada polo coronavirus. Todos os niveis administrativos do Estado, o Goberno, comunidades autónomas, diputacións e Concello asumiron tarefas extraordinarias que se centraron inicialmente no plano sanitario e ampliadas logo ao plano laboral, social, científico, educativo, etc. Baixo o estado de alarma e emerxencia sanitaria, as medidas de confinamento e limitacións de actividade e mobilidade conseguiron, con moito esforzo e gracias á ampliación á implicación da cidadanía, frear os contaxios, dobregar a curva e iniciar o camiño de desescalada cara a nova normalidade, no que actualmente nos achamos. No caso dos concellos, o seu traballo foi especialmente destacable, pois tiveron que afrontar a xestión a pé da rúa dunha situación que, de seguro, é a máis complexa a que se afrontaron no actual período democrático. Nas súas costas recaeu, en boa medida, a aplicación dos protocolos de seguridade nos espazos públicos e a atención ás persoas máis vulnerables a través dos servicios sociais municipais, o refuxio das sen teito, a atención a autónomos e diversas medidas de axuda e pulo do comercio e a economía local. Iniciativas locais que se teñen incrementando nesta fase de desescalada, na que todas as corporacións municipais están asumindo importantes gastos extraordinarios derivados da adaptación ás normas estatais e autonómicas que rexeran a nova normalidade. Afondamento na administración electrónica, reformas de calado nos edificios municipais para adaptar oficinas e espazos de atención ao público, estritos protocolos de desinfección dos espazos públicos, parques, prazas, áreas de xogo infantil, incremento notable no número de usuarios dos servicios sociais, aplicacións e campañas de apoio ao comercio e a hostelería, adaptacións de infraestructuras deportivas e centros de ensino, novas fórmulas de conciliación para as familias, reprogramación de toda a actividade cultural e festiva, especialmente do verán. Necesidades de investimento ás que se engaden situacións particulares, por exemplo, dos concellos que contan con praias, piscinas e zonas de baño fluvial, que deben afrontar tamén importantes desembolsos para adaptalas á nova situación e garantir a saúde dos usuarios. Situación ante a que algunhas comunidades autónomas, incluso algunha gobernada polo Partido Popular, como a Xunta de Andalucía, xa anunciaron investimento de ata 24 millóns de euros á contratación mediante convenios cos concellos de persoal para prestar apoio nos areais. Un incremento notable dos gastos que deben combinar cos escasos recursos económicos, medios materiais e competencias que caracterizan os concellos galegos, os que contan con menos ingresos por habitante de todo o Estado, ata un 50% menos que os concellos vascos ou cataláns. Capacidade de gasto ordinaria que se verá aínda máis diminuída nos vindeiros meses pola previsible diminución nos ingresos derivados da menor actividade económica. Consciente de todo isto, o Goberno de España ten anunciado e aprobado nas últimas semanas diversas medidas de apoio directo e indirecto aos concellos, como o desbloqueo de 300 millóns de euros do superávit das entidades locais para actuacións de protección e promoción social que non computará na regra de gasto. Superávit e remanentes municipais retidos pola chamada Lei Montoro do Partido Popular, sobre os que o Goberno está a negociar coa FEMP. O xeito de desbloquealos e poñelos a disposición dos concellos. Outros 300 millóns de euros para garantir a asistencia a domicilio das persoas dependentes. 17 millóns só en Galicia do Fondo Social Extraordinario para Servicios Sociais. 1,9 millóns de euros en bolsas comedor para 13.766 nenos e nenas galegas. Mención a parte merecen os recursos económicos mobilizados polo Estado para axudar as comunidades autónomas como o adiante de 2.800 millóns de euros dos pagos á conta, 1.000 millóns a través do Ministerio de Sanidade para atender os gastos sanitarios extraordinarios e, sobre todo, o chamado Fondo Especial para a Reconstrucción, que inxectará o fondo perdido 16 millóns de euros nos orzamentos das comunidades, entre elas, obviamente, a Xunta de Galicia, que é o único que ten comprometido cos concellos nos últimos meses, é un adianto do Fondo de Cooperación Local. É dicir,
dos cartos que xa son dos concellos, ademais de ideas e ocorrencias absurdas con menos percorrido que a credibilidade de Alberto Núñez Feijóo, como o sistema de cita previa mediante códigos QR para asistir ás praias ou de limitación de núcleos de poboación de menos de 5.000 habitantes no centro das cidades galegas, as que se poderían engadir despilfarros de recursos públicos como o reenvasado de máscaras cubrebocas para porlles o logotipo da Xunta ou o estudo de seroprevalencia duplicado, co que o PP pretendía competir co Ministerio de Sanidade, e que tivo que ser abandonado de facto antes de rematarse pola súa escasa fiabilidade. É o momento de que a Xunta de Galicia asuma a súa responsabilidade e axude aos concellos que nesta situación, máis do que xa é habitual, están asumindo competencias da comunidade autónoma, para non deixar os seus veciños e veciñas abandonados e transfira ás entidades locais fondos extraordinarios, incluindo parte dos recursos que perciba en virtude do sinalado Fondo Especial para a Reconstrucción que impulsa o Goberno de España. Polo tanto, por todo o sinalado anteriormente, o Grupo Municipal do PSDG-PSOE presenta a seguinte moción. A Corporación Municipal de Muros acorda instar a Xunta de Galicia a transferir aos 313 concellos de Galicia e ás 4 deputacións provinciais recursos a través dun fondo extraordinario de respaldo aos concellos e administracións locais para a reconstrucción social de Galicia pola COVID-19, que acade os 300 millóns de euros e que se distribúa cuns criteiros de reparto acordados no seo da FEGAM. Moi ben. Nós temos unha emenda antes de iniciar o debate da moción. Bacana. Ben, señora Alfonso, sobre a moción. Pero vamos a falar primeiro da emenda ou da moción en sí? Primeiro falamos da moción, pasa que a emenda hai que presentala antes de que se inicie o debate, por eso a presentamos agora. Ben, pero podemos ler antes, Sí, claro, por suposto. Bueno, está. Cando quira. Bueno, nos con respecto á moción do Partido Socialista, nos gustaría, antes de nada, preguntar cal é a razón de incluir tamén a solicitude da transferencia de cartos da Xunta de Galicia ás 4 diputacións provinciais, porque se se pide a todos os concellos, igual que vayan as diputacións, para que logo as diputacións das pasen aos concellos, alonga procedimentos e retrasa a chegada de cartos aos concellos. Entón, nos gustaría saber, antes de nada, cal é o motivo de pedirlo tamén ás 4 deputacións esta transferencia. E con respecto á emenda do Partido Popular, bueno, non sabemos se é de sustitución ou se é para engadir. Ante eso, nos gustaría tamén, antes de nada, escoitar que opina o grupo que propón a moción sobre a emenda do Partido Popular. Sí, bueno, a emenda, cando a miña intervención presentadina, señora Lago. Bueno, o primeiro que queríamos comentar era que nos chocou moito cando chegou a convocatoria, que, dado que a moción entrou o día 2 de xuño, creemos que houbo tempo de sobra para chamar a comisión e poder debatela ben en comisión. Polo demais, non temos nada en contra da moción, estamos, en principio, ímola apoiar. Sí que nos gustaría que explicases a emenda, porque é iso, o non haber comisión, isto podíase ter presentado nunha comisión e podíase ter elaborado a moción en consenso de todos.
fainos un pouco de gracia a segunda enmenda, a de instar ao Goberno de España a respetar a autonomía financiera das entidades locais e flexibilizar regras de estabilidade orzamentaria, porque é algo que de feito nos pedimos aquí nas propostas que trouxemos para cando foi das propostas que trouxemos polo COVID, que era precisamente instar a derogación da Lei de Estabilidade Orzamentaria. Resulta-nos simpático que o pidan xustamente vostedes, pero evidentemente parecenos ben. Moi ben. Pois, bueno, non se debateu en comisión por unha razón bastante sencilla, é que o estado de alarma se levantou o 21 de xuño. Entonces, inda que a moción se presentou o día 2, pois é evidente que non daba tempo a facer a comisión antes da convocatoria do pleno, vale? Bueno, como ben di na exposición de motivos ao Grupo Socialista, pois os concellos, efectivamente, fixemos un traballo moi destacable e moi importante afrontando pois moitas cousas, a aplicación de protocolos de seguridade e higiene, atención a colectivos vulnerables, refuxio de persoas en teito, medidas de axuda e polos sectores económicos. Isto supuxo non só a dedicación de unha cantidade inxente de recursos económicos, senón e, sobre todo, o esforzo e o traballo dos recursos humanos co que contamos no Concello e tamén dos voluntarios integrados na Sociedade de Agrupación de Protección Civil, o que permitiu que neste Concello se fixera pois moitísimas cousas que non se viñan facendo, pois de proporcionar reparto de alimentos e produtos de primeira necesidade a persoas que estaban soas e para evitarlle as salidas maiores, repartir pois ordenadores que a Xunta de Galicia proporcionou a estudiantes, material escolar dos institutos aos domicilios, labores de limpeza e desinfección de establecementos e espacios públicos, pois un incremento moi importante nas horas de axuda ao fogar, que nos financia tamén a Xunta, máis de 1.300 horas mensuais de incremento. Nos tivemos nada máis e nada menos que 14 altas durante este tempo de pandemia de usuarios de servicios sociais. Sinalan en particular na moción pois que os concellos contan con praias, indicando que hai comunidades nas que a Administración Autonómica, mediante a sinatura de convenios, financia a contratación de persoal para prestar apoio nos arenais, e unha delas é Galicia, que está precisamente a tramitar convenios cos concellos para financiar este personal de apoio. Que o Goberno do Estado pois anuncie o desbloqueo de 300 millóns de superávit das entidades locais pois non é ningún recalo, son cartos que son do superávit das administracións locais e, polo tanto, o desbloqueo non é que o Goberno do Estado nos dé nada, é que nos deixa utilizar eses cartos. De aí ven a nosa emenda. Nós o que pedimos é, efectivamente, pois que se flexibilicen as reglas de estabilidade orzamentaria para que podamos utilizar ese superávit os concellos nas cuestións que nos van a facer falta a partir deste momento. Fai tamén mención pois, que estamos asumindo competencias da comunidade autónoma. O que levamos asumido nestes meses, moitos meses, pois foi a verdade que cantidade de competencias que son do Estado, sen que hasta agora pois, recibíramos ningún tipo de recursos, nin económico, nin material, nin humano, para facer frente a esta avalancha de cuestións que nos están cargando os concellos. Non foi porque non o pedíramos, porque si o pedimos a delegación do Goberno desde o primeiro momento, bueno, material de protección, sobre todo, basicamente material de protección para os traballadores, non recibimos nada. Foi a Xunta inicialmente que nos suministrou ese material durante todo este tempo, tamén a Diputación mandou algún envío de mascarillas e tamén pois houbo voluntarios e xente que se ofreceu, que nos dou material pois, por seu propio ou fabricado, pero bueno, fabricado para donarlle aos concellos. Non ten ningunha dificultade en que o Goberno do Estado pacte coa Federación de Municipios e Provincias a permitir a utilización do superávit, porque ese pacto xa estaba pechado por Rajoy no ano 2018, polo tanto, non debería ter ningunha dificultade en que o aprobasen. Nos presentamos esta emenda, como sempre, co ánimo de incluir o sentimento, a percepción da maioría deste pleno. Pensamos que todo o que veña, canto veña, pois é bo, e, bueno, se aceptan a nosa emenda, estamos dispostos a apoiar tamén esta moción. Bueno, vamos a ver. Nos presentamos en tempo a nosa moción
que se podía celebrar unha xunta de portavoces, unha comisión informativa. Claro que se podía celebrar, como se celebrou unha xunta de portavoces, podíase celebrar igual. Porque que eu sepa, e hasta ahora, nas comisións informativas estamos un de cada grupo, co cal cumplíamos perfectamente cas medidas de seguridade. Non se celebrou, non sabemos o porqué, o sea, non nos vale esa disculpa porque é unha disculpa, non nos vale. Bueno, primeiro vou contestar a representante de Compromiso dicíndolle que non é que se pida para os concellos e para as diputacións, é que se pide para todos os concellos, e a diputación é o concello dos concellos. Entonces, estáse pedindo, eu creo que foi, non sei se un erro, se unha forma de malinterpretar a petición, dicindo que a todos os concellos. Entón, as diputacións son o concello dos concellos. Se o mellor deberían chegar esas axudas a través da diputación ou directamente aos concellos ou das dúas maneiras. Unha parte que chegara aos concellos e outra parte que chegara ás diputacións. Os criterios de reparto eu creo que é igual que os faga a diputación que os faga o concellos directamente. O sea, a diputación iba a tomar, como ven facendo, polo menos desde que goberna o Partido Socialista, como vimos facendo, é que non é de forma arbitraria, sempre se poñen unhas bases que suele ser, e eu recordo cando estuve na Diputación, que sempre se tiña moi en conta tanto o territorio como o número de habitantes. Entonces, simplemente por eso se puxo na moción que é unha moción que se mandou de Madrid, é unha moción que non fixamos nós, e entonces ese é o motivo de que as comunidades autónomas son distintas e funcionan en algúns sitios distintos que en outro lado. Ese é o motivo. Con respecto a que eu preguntei, xa en máis dun pleno aquí, desde que estamos no que hubo, eu recordo que preguntei canto había aportado a Xunta de Galicia. Usted díxome que nada. Díxome que había aportado material, as mascarillas, la escoba e creo que unos calderitos, non sei que. Bueno, eso foi o que mandou a Xunta de Galicia, non mandou máis. Se lle pregunto ahora mismo canto mandou o Goberno de España e canto mandou o Concello a Diputación da Coruña, seguramente a última vez que mandou cartos a Diputación da Coruña eu creo que eran 40 e pico de mil euros o último acordo que se fixo para os concellos, para este concello, porque logo os criterios son distintos, como veño dicindo, de territorio e de xente, de personal. Que ya hai que agradecer a todo o mundo ahora mismo, sí, eu creo que non estamos nun momento de ir más, estamos en un momento de que todos temos que barrer para o mesmo sitio e de que todo o que chegue está ben. Por que mandamos nos a moción e por que o Partido Socialista fixo esa moción? Porque desde a Xunta de Galicia, 0 euros, o sea, non mandou ni un pago, non mandou nada. Entonces, creemos que era moi convinte recordarlle ao señor Feijóo que, aparte de outras labores que ten desatendidas e que moito repercutiron nesta pandemia, como é a asistencia ás residencias de maiores e os recortes que fixo en Galicia en sanidade, pese a que os negan, pero están aí, e ahora mismo hai que preguntar e contar cos sanitarios que son os que o sufriron e os que están sufrindo. E non solamente foron recortes a nivel centros de atención primaria, senón que hubo que volver a poñer a funcionar e hubo que chamar a xente que estaba xubilada nas casas porque non había xente traballando polos recortes que se fixo en sanidade. E iso é, si vamos a ver a hemeroteca, como agora está moi moderna esa frase, vemos o día da manifestación de Santiago de Compostela, que aquilo non foi unha manifestación, foi un clamor. O sea, o 80% dos galegos non estamos equivocados. Sabemos que hubo recortes importantísimos en sanidade, que lle pregunten os de Berín, que lle pregunten os de Pontevedra, que lle pregunten os de Vigo, e claro, e tuvemos a gran mala sorte de que eses recortes feitos encontrámonos ca pandemia. Entonces, a ver, por eso nós estamos un pouco preocupados e, en certo modo, decimos que tuvemos sorte de que cando chegou isto tuveramos en Madrid un goberno do Partido Socialista, porque acaba de dicir vostede que no tempo de Rajoy que non sei que se había feito, e eu le recuerdo que a lei de bases de réxime local
foi con Rajoy e foi o que lle recortou todos os servicios e todas as facultades aos concellos. E desde a Diputación, e desde a FEGAN, e desde a FEN, peleamos todos con uñas e dentes para que non se lle quitaran competencias aos concellos. Estamos como estábamos, ahora mismo. Que me queira decir que Rajoy fixo algo polos concellos, polo de Muros non, Polo de Muros non fixo a nadie nada. Porque eu creo que os veciños de Muros, cada vez que viña un representante do Partido Popular, nos poníamos a temblar. Unha vez ben, levaron o rexistro, outra vez viñeron, quixeron levar o xuzgado, outra vez viñeron, quixeron pichar o porto, déjalos estar, déjalos allá, non venga nadie, déjalos estar ali. Ahora, que nos manden os recursos que nos tocan a todos os veciños, eso sí, e cando hai unha cousa xente como esta, tamén. Con respecto a instar a Xunta de Galicia a seguir cumplimentando as medidas de apoio, sí, que existir un pouquiño máis, o que pedimos nós, que nos dé o que nos toca, que se molle e que diga cal é a cantidade que lle toca ao Concello de Muros, que de momento foron 0 euros. E con respecto a que o Goberno de España respeta a autonomía financiera, está clarísimo que o Goberno de España respeta a economía financiera e que o Goberno de España foi o único que surteu o Concello de Muros ca Diputación da Coruña de cartos e de medios e os veciños de Muros tamén, porque recordemos que na historia de España, nunca na historia de España, hubo semejante apoio aos traballadores, aos autónomos. Non hai ninguén agora mesmo que este sin cobrar, sin recibir porque é unha cuestión extraordinaria. E todos sabemos que cando hubo crisis en España, non deste calibre, ni sanitaria, outra crisis, que é máis dunha ocasión, os autónomos, e eu metome no medio, estuvemos a velas vir, todo o mundo. Entonces, o Goberno de España, eu creo que lle temos que sacar o sombrero. Primeiro, porque tuvo moi mala sorte o que lle tocou pasar, e segundo, porque hai que sacar o sombrero co ben que fixo, sin ninguna duda. Entonces, nós, na nosa moción, queremos que se manteña como está, que se inste a Xunta de Galicia a seguir cumplimentando e que se lle pida ao Goberno de España que siga apoiando o Concello de Muros. Eso é como queremos nos que quede a nosa moción. Entendo que acepta a proposta de emenda. A primeira parte, sí. A segunda parte, digo, instar ao Goberno de España que siga apoiando o Concello de Muros. No, pero que nós queremos que vaya como está, porque o que nos interesa precisamente é que se flexibilicen as reglas orzamentarias para que pois os teitos de gasto, a regla de gasto, para que podamos utilizalo, porque senón non é posible. Ben. É unha redundancia, entonces nós a nosa moción vamos a levar con eso, si queren engadir isto e engadir esta parte que nos decimos de instar ao Goberno de España que siga apoiando o Concello de Muros. Bueno, di que non foi a moción porque o estado de alarma se levantou o 20 de xuño en Galicia, pasamos a nova normalidade o día 15 de xuño, algo do que se en Galicia, sí, algo do que se fartou, por certo, de presumir o señor Feijóo como que el o fixera todo xenial. E había tempo para poder facer a comisión informativa, non a fixo, pois vostede saberá cales son os motivos, pero había tempo de sobra para facer a comisión informativa. Con respecto das 4 diputacións, é unha pena que non se actualizara a moción para o caso de Galicia, aínda que, bueno, por nós eso non vai ser un inconvinte para non votar a moción. Insistimos en que nos parece redundante e que nos parece que pode supoñer o risco de que en caso de que isto chegara a facerse, de que eses cartos que vayan ás diputacións cheguen con máis retraso aos concellos, que é onde entendemos que realmente fai máis falta que todo iso. E con respecto á última parte da emenda que propón o Partido Popular, que non acepta o Partido Socialista, pois sí que nos parece unha pena que non cheguen a un acordo, porque nós entendemos que é importante que o Goberno de España, si está respetando a autonomía financiera, que a está respetando, creo que eso pareceme ben que se lle poña un que siga respectando, non temos ningún problema, pero sí nos parece importante que flexibilice as reglas de estabilidade orzamentaria e que flexibilice as normas de utilización de emprego dos remanentes de tesourería e da economía municipal, que nos parece que non hai suficiente flexibilidade para iso.
Señora Galán. Vale. Bueno, nos insistimos en que sí que había tempo. Dende o 2 de xuño celebramos pleno e celebramos xuntas de voceiras, así que nas xuntas de voceiras estamos os mesmos que nas comisións, a mesma cantidad de xente. Si se podían facer xuntas, podíanse facer comisións, non sirve como excusa. Resulta simpático que diga que a Diputación mandou algunha mascarilla. Cando mandou 4.500 mascarillas, Mandou 1.300. mandou 2 envíos, un de 1.300 e outro de 3.000 e pico. Ou polo menos esos son os datos que nos chegan a nos da Diputación. E máis de 40.000 euros, que igual dan para comprar algo máis que 6 botes de lejía por semana, non sei, pero ou moito subeu o precio da lixivia, ou para algo máis que para eso chega. En canto á moción, imos coincidir con compromiso, sí que nos parece unha pena que non se acepte a segunda parte da emenda do PP para derrogar a lei que impulsou o PP, sabes? Resulta bonito dicilo así e todo, pero vostedes son que nos presentan a moción, entón entendemos que son vostedes que nos teñen que aceptala. Polo demais, como xa dixemos, nós sí que estamos a favor da moción do PSOE. Xa che digo, parecenos unha pena que non se acepte, porque sí que está ben a emenda. Moi ben. Pois evidentemente eu non deixei de convocarlas por un capricho personal, porque non teño ningún interés, todo o contrario. Creo que levamos demostrado sobradamente que a nosa intención é facer as cousas se podemos pois con acordo de todo o mundo, E simplemente que a Secretaría así nos informou de que o decreto polo que se suspenderan as reunións nos órganos colexiados recollía esa fórmula e que, polo tanto, había que esperar a que o Estado levantara o estado de alarma para facer esas convocatorias. Non foi ningún capricho ni ningunha excusa, vale? Pola nosa parte, bueno, a nós o que nos interesa, por suposto, é que nos aporten cousas, pero nos interesa e moito, creo que a todos nos debería interesar que o Goberno flexibilizara esas fórmulas que foron adoptadas. Bueno, pois xa fai bastante tempo, a Lei de Estabilidade Presupuestaria xa ten os seus aniños e pensamos que en este momento e nas actuais circunstancias pois é un corsé para os concellos que nos vai a impedir en moitos casos pois usar os cartos que son nosos, que ninguén nos dou, son cartos que están aí. De momento, como digo, é un anuncio que se fixo o Goberno, pero que se quedou nun anuncio, non hai ningunha norma de momento que recolla esa cuestión. Non vamos a entrar a debatir outras cousas que non veñen na moción e que entendemos que tampouco veñen moito a conto en este momento. Simplemente, se non aceptan a emenda como está, pois nos absterémonos no voto e punto. Non hai máis que falar. Agora, pasamos entonces a votar a moción presentada polo Grupo Socialista tal cual a presentaron. Si queredes poñer a primeira parte, non temos ningún inconveniente. Si queredes poñer a primeira parte... A proposta de resolución de non queredes poñer a primeira parte? A ver, se quere meter, meta, pero nós vamos a metela toda, queremos metela toda. Toda ou nada? O todo ou nada? Nós vamos a externos, se non contempla inteira. Pero se usted quere metela, pode meter, que usted é a que presenta a moción. Eu presento a moción, pero que presenta a emenda son des vós. Entón, quen ten que decidir sobre a emenda son des vós. Ainda que nós digamos que sí, ou digamos que, se dicimos que non, non hai maneira. Se dicimos que sí, quen ten que decidir son des vós. Si acepta como vai... Si non, a primeira parte non la queréis meter. Non. Vale, pois entonces como está? Moi ben. Arrastro. Pois pasamos a votar entonces a proposta tal e cual ben presentada. Vale, votos a favor? Abstencións? Moi ben, pois queda aprobada cos votos a favor do Grupo Socialista e compromiso do BNG. Vale. Mocións de urxencia, algunha moción de urxencia? Nós teníamos outra moción. Sí, agora cando cheguemos ao apartado seguinte explico, ya va? Vale, pero non é de urxencia entonces, nin entrou en tempo. No, bueno, ahora lle explico. A secretaria dalle tratamento de rogo, fixo un informe ao respecto que ahora lles entregarei, vale?
Entonces, se non hai ninguna moción de urxencia, pasamos á parte de control dos órganos de goberno e fiscalización da xestión dos órganos municipais, dar conta das resolucións de alcaldías número 119 de 31 do 1 a 695 de 19 do 6, que son todas estas que están aquí, e das xuntas de goberno local números 3, 4, 5, 6 e 7. Vale. Pasamos entonces ao apartado de rogos e preguntas. Vamos inicialmente a contestar as preguntas do pleno de febreiro, que foi o último. E vamos a facer entrega da copia da moción que presentou o Grupo Socialista, que a secretaria informa como que é un rogo, vale? Da acta da Xunta de Voceiros do 29 de maio, que pediron algúns dos grupos. Unha. Van os tres documentos. A acta da Xunta de Voceiros, o informe de secretaría sobre o rogo que presentou sobre as dúas mocións que presentou o Grupo Socialista e a acta da Xunta de Voceiros que pediron algún dos grupos. Ben, no pleno do mes de febreiro o Grupo Socialista formulou rogos únicamente de bacheo, da maña dos parques e presentan agora mesmo presentaron con forma de moción, pero bueno, a secretaria informa que isto é un rogo e, polo tanto, con ese tratamento se lle vai a dar, no que rogan que o remanente do POS, como consecuencia do cambio de destino, non pode realizarse a obra de saneamento da Velleira, existiron a cantidade sobrante e as cantidades que nas partidas do presuposto prorrogado do Concello de Muros, en concreto todas as cantidades que viñan destinadas ás festas a San Pedro, a Muros, Miramar, para o caso de que se decida suspender e para o resto de eventos no que o Concello participaba con aportacións económicas. Pedía que se transformasen estas partidas en gasto corrente e se destine o mesmo o pago das débedas que o Concello ten contraídas cos traballadores. Compromiso por Galicia preguntou pola colaboración económica coas Carrilanas e o Castelo, como, bueno, xa sabe que este ano decidiron suspender eses eventos e, polo tanto, vaise facer outras fórmulas, con menos coste, evidentemente, pero si se vai a colaborar cas dúas asociacións en outra programación. E rogou, pois, precisión nos meus comentarios e corrixiron a data nun decreto, buscar a prórroga para a fórmula para prorrogar as subvencións nominativas, para baixar o IBI, para contestar os escritos dos veciños do Tres Portas e o arranxo da Costa da Fuchica. O BNG preguntou se o Concello está traballando na recuperación dun camiño en Abelleira e se lle contestamos a Asociación Ostreira. Coa Asociación Ostreira xa lle dixen e lle repito porque desde febreiro tivemos varias reunións tamén con esta asociación nas que tratamos diversos temas de interés para a parroquia e entre eles pois, ese camiño. Agora unha vez que se retome un pouco a normalidade nas tarefas administrativas, bueno, pois continuaremos traballando en ese asunto. Preguntou polo poste de Ventín, polo que nos indicaron dende a empresa eléctrica, teñen algún problema con costas e teñen pendente algún tipo de trámite con costas. Preguntou polo pago dos premios do Entroido, os pagos están xa aprobados e pendentes de que entregue algún dos empremiados, creo que o certificado de conta bancaria que lle faltaba a algún dos interesados e se lle requeriron ou se lle están requerindo para proceder ao pago a todos os premios. Preguntou tamén pola análise da auga das fontes, pola empresa que a facía. As fontes, polo que nos indican desde Sanidade, ou ben están conectadas á rede de agua potable, de agua da rede de Espina, vamos, a que temos, e polo tanto, pois xa contan con todas as garantías sanitarias, ou ben deben estar sinalizadas como augas en garantía sanitaria. Posiblemente, pois, en moitas delas non exista ese cartel, sei que en algunha me dou conta de que si o hai, pero moitas non, e será un tema pois, que revisemos e, bueno, sinalizaremos as que non contan con esa garantía sanitaria. E preguntou tamén se o Servicio de Normalización Lingüística revisaba as publicacións no Facebook. Pois sí, revisan as publicacións no Facebook. Ben, entonces preguntas para este pleno, señora González.
Estou lendo o informe da secretaria. Isto di que queda como unha pregunta. Como robo. Ou como un robo. Bueno, pois eu vou ler un pouco o informe da secretaria porque a mí faime grave. A ver, é que, vamos a ver, nós presentamos unha moción o 29 de maio de 2010, que está aquí, 2020. perdón, do 2020, era boa, bueno, do 2020, que ten unha exposición de motivos, unha proposta ao pleno da corporación e unha petición. Bien, a señora secretaria fai un informe e di primeiro o que é unha moción. Conterá unha parte expositiva, unha parte onde poña a moción, o sea, temos todo así. Bien, e logo di, distinción entre rogo, moción e proposición. Unha moción é unha proposta que se cualifica como tal polo momento procedimental no que se trata polo pleno, o sea, estábamos, hasta aí cumprimos con que é unha moción, porque nós presentámoslo con tempo. Outra cousa distinta é que aínda que se presentara no momento do pleno, sería unha moción urxente. Hasta aí vamos bien. Bien. É unha moción. Nunha sesión ordinaria, se esta proposta tratase de estar incluída no orden do día, polo trámite urxente. E ella, onde pon eso? Es que, si leemos o corpo do informe, non o di en ningún lado. Empeza a describir cando se presenta, se é por urxencia, se non é por urxencia. Yo non veo a conclusión en ningún lado, por eso lo quería leer, en ningún lado, esa diferencia que hace ella desta moción, porque en principio, empezando a leer, ela di que para que sea unha moción ten que haber unha petición ao grupo de goberno. Hai unhas peticións clarísimas. Propoñemos ao pleno da corporación. Primeiro, que o remanente dos POS como consecuencia do cambio de destino ou non poder realizarse obra do saneamento do Velleire, existir unha cantidad sobrante, esas cantidades que nas partidas do presuposto prorrogado do Concello de Muros, en concreto, todas as cantidades que viñan destinadas ás festas, San Pedro, Miramar, para o caso de que se decida suspender e para o resto de eventos que o Concello participa con aportacións económicas. O sea, estamos pedindo que eses cartos se dediquen a pagar as débedas que ten o Concello cos traballadores. E onde está que non é unha moción? Non o vexo. Pois dillo aquí. Este tipo de mocións que implican un facer de Concello deberían ser tratadas como robos. Dígala. Bueno, claro, é a secretaria. Ya. É quen ten autoridade para dicilo. Bueno, nós imos a catalo, que no medio nos queda, pero non estamos de acordo. O sea, nós imos a presentar outro informe dicindo que isto é unha moción e volvemos a presentar a moción. Non hai problema, usted presente o que considera. Porque, entonces, como hai que facer? Se nós queremos facer unha proposta ao pleno da corporación, como facemos? Isto é igual que outro, exactamente igual que outra. Eu non vexo diferencia. Hai un encabezado, unha exposición de motivos e unha petición. Por que non? ¿Cuál é a diferencia? Yo non la veo. Bueno, pois nada, cando esas dudas aclara ya ela, eu simplemente achego o informe que fixo respecto. Vale. Eu pedinllo ex profeso porque sabía que probablemente iba a pasar isto. Home, non vamos a dar, se non presentaríamos un robo. Eu, evidentemente, teño que ceñirme ao informe da secretaria que indica que isto debe ser tratado como un robo e como tal, pois o facemos. Vale? Bueno, pues nós ten algunha pregunta para este pleno? Queremos deixar constancia con respecto a isto
que se poña na acta que non estamos de acordo en que isto sea un rogo e, de feito, que íbamos a volver a propoñelo como unha moción. Moi ben. Teño Alguna costa preguntas. máis? Sí. Empezo polo mismo. A ver, no último pleno que tuvemos, cambiouse facer o aparcamento do campo de fútbol con todo o malestar que eso xerou en todos os equipos de fútbol por deixar esa cantidade de cartos para gastos correntes sin fin, o sea, sin un fin, para gastos correntes en general. Bien, e nos queremos deixar moi claro que aquí díxose ahora mismo, tamén cando falamos de outra moción, que contou o Concello con moitos recursos humanos, e é certo, é verdad. E eses medios humanos fixeron un par de paseos polo pueblo onde todos salimos á ventana a aplaudirles. Pero que non saben os veciños de Muros, e creo que teñen que saber, é que esa xente está sin cobrar parte dos seus cartos. Porque moita desa xente que nos está defendendo, que nos está cuidando e que nos está limpando a porta todos os días, débese un montón de cartos no Concello. Que non é prioritario no Concello, pois hasta ahora non foi. Eu espero, e vostede dixo aquí, que iba a facer todo posible para que se lle pagara. Se nós presentamos unha moción e se le dá para atrás con argumentos peregrinos de que non é unha moción, que é un rogo, e agora iso vímoslo pedindo por activa e por pasiva, e salimos todos contentos, agradecerlle a esa xente que ben o faz, pero creemos que ya hai que pagar. Entonces, a pregunta é, como está o pago desas 25 sentencias que están aí pendientes de cobrar? Moi ben. Algo máis? Sí. Presupostos para cando? Porque falamos de que o Goberno de España flexibilice, pero que vai flexibilizar se a nós non se nos pode aplicar que non temos presuposto? Eles tampouco. Eles tampouco. Pero a mí eles importan un pouco menos. Importame máis isto. Eles, yo non soy, siga, por favor. Non soy súbdita, yo me importa un pouco máis isto. A ver, hai unhas queixas en Louro por uns contenedores que se moveron, que efectivamente, onde estaban colocados, servía de vertedoiro, e agora colocáronse debaixo un edificio novo que se están vendendo os pisos, que chega a xente ali a ocupalos unhas veces de forma como titulares e outras de inquilinos. Eu estuve mirando ali o sitio porque me chamaron para velo e efectivamente o contenedor está aquí e a cruzar a carretera aí hai un sitio fenomenal para poñelos, exactamente no mesmo sitio, pero no outro lado da carretera, porque a xente que vive arriba, non sei se viven ahora mismo, pero sei que é unha zona turística, sei que bueno, que todos queremos apoiar o turismo e non lle podemos poñer o contenedor debaixo do nariz, se hai outro sitio, e hai no, xusto enfrente, incluso o que se queixou, que dixo que había que lle molesta o contenedor ali, que ten razón, blindouse para facer a obra el e facer o sitio para meter ali os contenedores. Pregunto, coñecíades ese tema? Moi ben, alguna pregunta máis? E se se vai a facer algo con respecto aos contenedores? Este ano, desde o Concello non vos dou tempo, ou tamén pensades que a bandeira azul non é importante, porque outra vez estamos sin bandeira azul. A veces que houve bandeira azul foi cando estuvemos gobernando o Partido Socialista, tínhamos dúas, unha na oficina de Hospitalidade, que estaba na ventana, e outra en Louro. Perdeuse co goberno de Compromiso por Galicia, e queremos saber se o Partido Popular non fixo os trámites, non vos dou tempo, ou non ides a pedir bandeiras azules. Algo máis? Nada máis. Gracias. Señor Alfonso. Sí. Bueno, nos entregáramos unhas preguntas por sede electrónica para seren contestadas no pleno de hoxe. Sí, entregámoslas onte por sede electrónica. Pois non chegaron, non máis dare. Bueno, pois entregar... Nin viñan na entrada tampouco. Pois entregámoslas e eu creo que están... Bueno, fagollas ahora. O que pasa que, bueno, vanse acumular bastantes, pero fagollas ahora. Non pasa nada. O 21 de xaneiro pedimoslle por sede electrónica acceso ás actas ou borradores de actas das reunións do actual grupo de goberno que as persoas representantes do persoal e funcionario do Concello
E nesa mesma solicitude pedíamos ter acceso tamén a calquer outro documento que teña que ver coa elaboración da RPT e como resultado de xestións do actual grupo de goberno. Ante a falta de resposta, preguntáramos no pleno dese mesmo mes e nos respondeu que tiveran unha reunión, unha primeira toma de contacto co persoal laboral e que iba a ter unha cita o próximo 10 de febreiro, cita que tivo e da que nos deu algunha información verbalmente aquí no pleno. Pero seguimos sin ter acceso a esa documentación que pedíamos, co cal o día 19 de xuño volvemos a pedir o mesmo, acceso a esa documentación, actas ou das reunións ou algunha documentación que haxa con respecto a iso. Entón, a pregunta é se nos vai dar acceso a esa documentación que pedimos. Outra pregunta. Como resposta a unha pregunta nosa sobre como ia o tema da habilitación do parque infantil o carón da escola infantil de tal, nos dixo vostede no pleno de febreiro, hai 4 meses, que estaban analizando urbanísticamente a proposta para definir o espacio e iniciar así o expediente. Entón, a pregunta é se remataron esa análise urbanística, se iniciaron o expediente e en que punto está o asunto. Queríamos saber tamén cantos chiringuitos de verán ou postos de venda de helados hai solicitados no Concello para as praias ou zonas próximas a estas para este verán e se están resoltas e contestadas todas esas solicitudes. Según o informe de intervención 119/2020, no ano 2019 hai unha desviación da regra de gasto de menos 605.436,69 euros e da estabilidade orzamentaria de menos 411.645,47 euros, o que supón un incumprimento dos obxectivos en ambos os indicadores e a necesidade de elaborar un novo plan económico financiero. Queríamos saber a que partidas vai afectar o importe de axuste do gasto que se debe realizar para isto. Tamén queríamos preguntar se fixo o abogado do Concello a revisión do préstamo que o Concello mantén vivo co BBVA, se se iniciou algunha reclamación contra o BBVA relacionada con ese préstamo ou os seus intereses. Según se deduce do decreto 313/2020, a agrupación formada polos 5 concellos da Ría da Estrela solicitou unha subvención para contratar un ou unha informador turístico. Nese decreto, a señora alcaldesa resolve, entre outras cuestións, asumir os compromisos de financiamento establecidos nas bases reguladoras da resolución da Axencia de Turismo de Galicia e, en particular, de financiar o importe de actuación que non resulte subvencionado ao abeiro da convocatoria ata o importe total, que segundo o protocolo de colaboración lle corresponde a este Concello. Entón, queríamos saber cal é o importe que lle corresponde pagar ao Concello de Muros para a contratación desta persoa e se esta persoa vai estar en algún momento traballando físicamente no noso Concello, se vai repartir por todos físicamente ou se o vai a promocionar dende puntos de información turística de outros concellos. Na actualidade, despois da renuncia posto de traballo dunha persoa que traballaba no punto de información turística, xa hai varios meses, só hai unha persoa traballando na área de turismo no noso Concello. Queríamos saber se ten previsto o actual grupo de goberno seguir cunha única persoa traballando nesta área ou se ten previsto contratar a alguén máis que estea tamén todo o ano traballando ou se lle parece suficiente unha persoa para esta área. Outra pregunta que lle queríamos facer é se vai ao Concello facer algo para controlar as colonias felinas que se están desmadrando en varios puntos do Concello. Estas eran as que lle enviamos por sede electrónica, revisarei a ver se me volveu de volta ou que pasou. Queríamos facer un rogarlle que o actual grupo de goberno retome os cursos de lingua de signos que se estaban facendo, organizando dende o Concello dende hai xa varios anos. Algún só había no mandato anterior ao noso e nos seguiramos con ese traballo. É algo que beneficia en primeira instancia as persoas con problemas de audición, evidentemente, pero tamén a que non ten eses problemas, pero sí que lle incrementa as posibilidades de emprego, a mellora de relación con outras persoas e, por suposto, a autoestima con a mellor realización persoal. Nalgún decreto figura a primeira tenente da alcaldesa como alcaldesa en funcións, pero o decreto está asignado pola alcaldesa. Aínda que dá a sensación de que lle parece mal que yo digamos, nos yo comentamos por si queren corrixilas, pero non con ánimo de nada máis, simplemente porque ao lelos nos damos conta e entendemos que ás veces coa carga de traballo estas cousas pasan, o sea que non é con ningunha outra intención.
Redundar na pregunta que lle fixo a portavoz do Grupo Socialista, un ano despois da súa toma de posesión, queríamos saber como vai a elaboración dos presupostos, polos que tantas veces nos preguntou no mandato pasado. O 31 de xaneiro enviamos as nosas consideracións sobre o borrador de bases de execución que nos dera. Queríamos saber se as vai a ter en conta. Tamén queríamos saber cales foron os motivos polos que o Concello non solicitou a bandeira azul para ningunha praia do Concello. Se hai algunha novidade en relación á obra paralizada do Petón de Esteiro, cando teñen previsto abrir os puntos de información turística do Concello, así como o Pozo do Cachón e o Museo e salas de exposición en Sel. Cal é a situación actual da coñecida como nave de Plácido, se teñen algunha actuación prevista para ela, cando e en que condicións van poder as asociacións volver a usar os locais que teñen concedidos. O vecindario do Chalón sigue sen recibir contestación do Concello en relación á problemática sobre o Tres Portas e nos piden que lle preguntemos cando lles vai a contestar. Tamén queremos preguntar cantos socorristas puideron contratar para este verán. No decreto 196/2020 aproba as bases para a contratación dunha persoa para a asesoría xurídica do CIM. No 351/2020 aproba a lista de persoas admitidas e excluídas. En esa lista aparecen todas as persoas excluídas e ningunha admitida. Queríamos saber cal é a situación actual dese proceso selectivo. A Asociación Esteirana de Carrilanas ten previsto solicitar neste ano 2020 que o Gran Prix de Carrilanas sexa declarado Festa de Interés Turístico Nacional. Para iso é necesario un acordo plenario según o BOE do 7 de agosto de 2019. Entón, queríamos de rogar que traian esta proposta de acordo plenario para o próximo pleno. Entendemos que a este non deu tempo por plazos, porque o entregaron o día 18 deste mes, pero no mes de xullo sí que sería importante que trouxera esa proposta de acordo plenario. Isto era un rogo. No decreto 424/2020 aproba os proxectos modificados do campo de fútbol de céspede artificial Eleuterio Balaio, da remodelación do aparcamento do Polideportivo de Miraflores e da mellora das infraestructuras hidráulicas en Abelleira, primeira fase. Queríamos saber en que consisten esas modificacións. E, por último, saber... No decreto 506/2020, data 6 de maio, resolve levantar a suspensión da celebración das sesións periódicas ou ordinarias das xuntas de goberno local e da xunta de voceiros, e de feito tivemos un par de reunións da xunta de voceiros e un pleno extraordinario. Queríamos saber cal é o motivo de que da mesma maneira non levantara a suspensión de celebración de plenos e por que non se celebraron plenos ordinarios que se podían ter celebrado ou igual que se celebrou un extraordinario. E nada máis. Sinto a extensión, pero despois de tantos meses. Moi ben, gracias. Señora. Vale. Nos imos comezar con un texto que nos mandan unhas compañeiras. O 28 de xuño de 1969 tiveron lugar os disturbios de Stonewall nos Estados Unidos e cada 28 de xuño dende aquela conmemórase e celébrase a valentía daquel grupo de persoas que plantaron cara á brutal represión policial que recibían pola súa condición sexual ou pola súa identidade de xénero. Dende ese día conmemórase o Día Internacional do Orgullo LGBT. A día de hoxe, o colectivo LGBT segue a sufrir numerosas formas de discriminación e por iso é tan importante darlle toda a visibilidade posible co fin de normalizar as diversidades sexuais. Non nos podemos olvidar de que nestes meses de confinamento houbo persoas que tiveron que ocultar como son por vivir encerradas nas casas cos seus familiares. Persoas que teñen medo de expresarse con naturalidade porque o seu entorno non comprende a súa maneira de ser. Persoas que teñen que facer unha pantomina porque na súa propia casa non son libres. Por iso este ano é tan importante a reivindicación do Día do Orgullo LGBT, porque ante a imposibilidade de sair á rúa a reclamar a súa visibilidade con marchas multitudinarias, teñen menos posibilidades de que a súa voz e a súa mensaxe se escoite. Todos sabemos que o que non se ve non existe, se non se ve non se normaliza. A parte desto, este ano o CIN adscribiuse a campaña da Diputación a de liberdade de ser e sentir. Queremos preguntar, por un lado, por que se adscribe o CIN e non o Concello, e por que na páxina desta campaña o logo que aparece é o do CIN de Muros, mentres todos os demais son os logos do Concello. Con relación a esta campaña,
unha das actividades que propoñen, hai moitas actividades respecto a talleres, charlas e distintas cousas. Unha das actividades que propoñen é un concurso de balcóns e de decoración de balcóns. Nos pedimos que, xa que o CIN se adhireu a esta campaña, se decore o balcón da fachada cas cores da bandeira LGBT e se ilumina a fachada da casa consistorial cas mesmas cores no anoitecer do vindeiro domingo 28 de xuño. A parte deso, temos varias preguntas. Agora que se aprobou dotar de liquidez o Concello, vanse executar de unha vez por todas as sentenzas xudiciais do persoal laboral. A piscina e o ximnasio municipais estarán cerrados previsiblemente ata setembro, ou esa é a información que se lle pasa aos usuarios. Esta decisión parte do corpo de traballadores ou do grupo de goberno. Cal será o protocolo de apertura da piscina? Cal foi o número de novos empadroamentos en marzo, abril e maio? Que protocolo COVID-19 se tomou e se está tomando co persoal municipal? Puxose en práctica algún protocolo para apertura de praias? Vaise levar a cabo algunha iniciativa de conciliación este verán? Existe un plan de comunicación municipal das redes sociais oficiais? Existe algún protocolo para a apertura das instalacións municipais cedidas a entidades culturais e deportivas? Como se van a facer as acreditacións para o acceso con coche para os residentes de Bornalle? Coméntannos que a resposta do Concello foi que se ia pedir que se puxese o recibo da contribución na fiestra do coche. É isto certo? De ser así, parécenos totalmente desafortunado, polo que rogamos que se emita algún tipo de acreditacións municipais e que se especifique tamén o acceso aos servicios, ademais de residentes. Con relación aos campamentos de verán do Concello de Muros, quen os vai impartir este ano? Por que non se contempla nas bases a necesidade de conciliación da familia? A obra que se está a realizar no galpón situado no lugar de Sorribos ao lado do muelle cumpre cos permisos pertinentes? Con respecto á campaña antes mencionada, na Rúa do Carmen, as baixantes de pluviais están a producir filtracións nas vivendas, provocando serios danos nas mesmas e na saúde de quen nelas vive. Rogamos que revisen este problema e se lle corresponde ao Concello, arránxeno. Rogamos que se axilice a limpeza de parques e zonas recreativas do Concello. O Gran Prix de Carrilanas de Esteiro foi declarado de interese turístico de Galicia no ano 2000. Despois de 20 anos, a ADC esteirana de Carrilanas presentará nun prazo de 6 meses como máximo a solicitude para o recoñecemento como festa de interés turístico nacional a través da Xunta de Galicia. No BOE a 2019 11.573 do 7 de agosto de 2019 recóllese como un dos requisitos para esta solicitude no artigo número 8 que será necesario o acordo do pleno do Concello da localidade no que se celebre. Rogámoslle que se convoque que se inclúa no próximo pleno este tema na orde do día. No lugar da Penella, xa antes de maio, de feito, comentei eu un día de forma informal que é unha parte da parede que toca a auga, sigue en mal estado e máis cada día vai a peor, porque é o que teñen estes desperfectos. Rogámoslle que axilicen o arranxo deste tema. Rogamos tamén que se arranxen os baches que se localizan no valado en Creo, que foron reclamados en outras ocasións e incluso no goberno anterior. Ata aquí. Moi ben, pues atenderemos os rogos na medida das nosas posibilidades e as preguntas contestaremos no próximo pleno. Moitas gracias a todos e boas noites.